no horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca. Ola, moi boas, sexan benvidos a este primeiro informar do mes de xuño que arrancaremos en Carril, onde se veñen de celebrar eleccións á directiva do Pósito. Falaremos tamén do reforzo da promoción dos náuticos galegos a nivel internacional e do arquivo da causa xudicial contra os exdirectivos do Pósito de Cabo de Cruz. Estes temas e máis hoxe aquí en Informar. Comezamos. Sobreseída temporalmente a causa contra os exdirixentes da Confraría de Cabo de Cruz, Carmelo Vidal e Hermitas Pérez, por un presunto delito de fraude de subvencións. Galicia elabora o primeiro atlas que identifica os organismos que poden alterar o estado dos moluscos bivalvos. Nova iniciativa no programa europeo Emprendemar. En Cambados celebrarase un curso sobre gastronomía mariñeira e a súa importancia no sector turístico. José Luis Villanueva tomará posesión como novo patrón maior de Carril o 23 de xuño. Entre os principais obxectivos, retomar os proxectos que estaban paralizados. O vindeiro 23 de xuño, José Luis Villanueva recuperará o seu posto como patrón maior da Confraría de Carril. Unha vez ele e o seu equipo tomen posesión, a intención é retomar os proxectos paralizados como o de mellora do sistema de vixilancia ou a compra de semente para o marisqueo a pé. As inversións que son de futuro e que supón a Xunta Gestora, pois é imposible, polo menos ilegal, ir máis alá do que lles corresponde, pois me parece que hasta que teñamos feito un balance do que se fixo non nos podemos tampouco non podemos saber, hai que evaluar primeiro. Tras o conflito que provocou o seu cese a posterior campaña electoral, o presidente dos parquistas non agarda que a que ven sexa unha legislatura tranquila, aínda que tendeu a man os que foron os seus opositores. Non me espero, porque sería pola miña parte ser pois un pouco pipiolo e creer a estas alturas nos Reyes Magos, non? Cando é no, porque no, e se está, o obxectivo é destruir o sistema, pois, lóxicamente, non se pode avanzar. Sobre a polémica levantada polo 2% que recibe a agrupación das vendas na lonxa dos seus socios, Villanueva defendeu que se empregan para cuestións relacionadas co funcionamento do ente, que moitas veces benefician a confraría. Pagamos os peritos, abogados, equipos de vigilancia, o noso transporte, coche, demais, co cual a cofradía o aforra. A parte de eso, con este 2%, tamén colaboramos na vigilancia da cofradía e en outros servicios que lle damos á propia cofradía. O cual penso que é moi boa xestión dos recursos dos propios parquistas. Tras a súa comparecencia, José Luis Villanueva tamén quixo lanzar unha mensaxe á Consellería do Mar, tras criticar que as eleccións do sábado non foron todo democráticas que deberían. A propia Consellería non estuvo moi fina e as cousas non se fixeron un arreglo á lei como se deberan haber feito. Aceptamos as condicións porque teñamos presa porque se fixeran e que a cousa fora que a xestora tuvera que votar aí hasta o final da legislatura. Non somos tontos, somos un equipo que sabe pensar por si mesmo. A Xustiza vende a arquivar a causa contra o expatrón maior de Cabo de Cruz e a expresidenta das Mariscadoras, que estaban acusados dun delito de apropiación indebida, falsidade documental e estafa.
En marzo de 2015, o expatrón maior de Cabo de Cruz, Carmelo Vidal, e a expresidenta da agrupación de mariscadoras, Ermitas Pérez, eran detidos no marco da Operación Vipe. Tras o rexistro das súas respectivas vivendas e das oficinas da confraría, imputóuselles a comisión dun delito de apropiación indebida, falsidade documental e estafa. O xulgado de instrucción número 2 de Ribeira ven agora de decretar o sobresemento provisional da causa, o non estar debidamente xustificada a comisión do delito de fraude de subvencións ou non alcanzar a cantidade defraudada os 120.000 euros. Haberá que agardar a resposta da acusación particular e da Fiscalía, que se ben reclamou o sobresemento parcial da fraude de subvencións, solicitou que continuase a investigación dos outros presuntos delitos. A resolución xudicial non é firme, polo que poden presentar recurso. Pola súa banda, Carmelo Vidal prefire agardar a que a sentenza sexa firme para facer valoracións, aínda que é consciente de que ten aínda por diante un longo proceso xudicial, afirmou sentirse satisfeito ante este primeiro fallo favorable, xa que, como sempre defendeu, dixo ter a conciencia ben tranquila e as mans limpas. Falamos agora co alcalde de Noia, que ratificou o compromiso da Xunta de investir 4 millóns de euros de aquí a 2020 na rexeneración da ría. O compromiso de unha inversión de 4.300.000 euros para as distintas actuacións de dragaxe e regeneración da ría, plantexado en etapas dende o 2017 ao 2020, de tal xeito que a parte da actuación que se está executando neste momento, que supón os 289.000 euros, hai prevista unha segunda actuación nesta mesma anualidade e logo distintas fases ao longo do 18, 19 e 2020. Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de rías, de onde senón. Asistimos agora a entrega da embarcación Lonxa de Campelo, cedida por Ence ás confrarías de Raxó, Pontevedra e Lourizán para mellorar a produtividade da ría. O acto de presentación do Lonxa de Campelo tivo lugar neste porto poiense e contou coa presenza do director de Ence en Pontevedra e representantes das confrarías beneficiadas con esta cesión. O barco cedido por esta empresa de celulosa aos pósitos de Raxó, Pontevedra e Lourizán será determinante para a rexeneración e a mellora da produtividade dos bancos marisqueiros da ría de Pontevedra. Así o destacou Antonio Casal, director de Ence en Pontevedra, quen afirmou que a achega de 100.000 euros ven a consolidar o seu compromiso coa limpeza da ría. Desde el punto de vista de ENCE es fundamental esta colaboración, poder colaborar con las cofradías, y que viene a demostrar que si trabajamos todos juntos podemos compatibilizar perfectamente todas las actividades, tanto económicas como de placer, como turismo, etcétera, que se pueden desarrollar en la ría, ¿no? César Rodríguez, patrón maior da Confraría de San Telmo e presidente da Lonxa de Campelo, destacou a importancia do apoio de Ence para solventar un problema con este barco, o da limpeza das rías, que doutro xeito as confrarías non poderían asumir. Hará año y pico vimos que estaba a la venta y estuvimos viendo la posibilidad de conseguirlo y no había manera. Se planteó en una reunión del Consejo de Administración de la Lonja el poder comprarlo, pero debido al precio era totalmente inviable, por la situación económica que estamos atravesando en estos momentos todo el sector. Fuimos a pedir ayuda al Ayuntamiento de Pollo, pero con lo que nos podían ayudar seguía siendo imposible. En estos momentos salían unas ayudas de la Xunta para proyectos de regeneración de zonas de marisqueo, que no estaban siendo productivas. Se presentó un proyecto, incluyendo el barco, pero este fue denegado. Finalmente, al ver que íbamos a quedar sin barco, se nos ocurrió planteárselo a la empresa Ence. E así chegou a solución ao problema. Pola súa banda, o patrón maior de Raxó, Iago Tomé, explicou por que a chegada deste barco é tan esencial para o traballo dos mariscadores. É fundamental porque nós agora, por exemplo, xa nesta época, empézase os bancos marisqueros, tanto de pé como da flote, sobre todo da flote, énchense todos de algas, e nós non temos medios para quitalos. E non vamos ir con raño a quitar toneladas de algas.
E con este barco podes facer esa función perfectamente, porque ten un rastro grande, ten unha grúa, tes maquinaria para poder botar as algas en terra, ten todas as comodidades que nós necesitamos. O barco procede dunha explotación acuícola de Carril e pasou por unha profunda posta a punto. Mide máis de 11 metros de eslora e está equipado coa instrumentación necesaria para o traballo nos cultivos marisqueiros. Galicia dispón dun atlas que identifica aqueles parásitos que poden afectar a todos os moluscos mariños. Trátase do primeiro atlas histopatolóxico que reúne o amplo abano de organismos que entran en simbiose cos moluscos bivalvos mariños e que poden chegar a alterar o seu estado normal. Un traballo fundamental para previr determinadas patoloxías nas principais especies comerciais que se explotan en Galicia. A obra científica foi presentada no Intecmar, Instituto Tecnolóxico para o Control do Medio Mariño, con sede en Vilaxoán, pola conselleira do Mar, Rosa Quintana, acompañada pola autora do atlas, Susana Darriba, xefa da Unidade de Patoloxía do Centro. Creo que era importante publicar esta guía porque vai a ser unha axuda excelente, eu creo, para todos aqueles que traballan diariamente nos centros de investigación e que poden ter así un bon manual para ir identificando todos os patóxenos que de algunha ou outra forma afectan o desenvolvemento normal das nosas producións. Un traballo esencial para dar cumprimento á legislación relativa aos requisitos zoosanitarios dos animais e un paso máis da Xunta para seguir impulsando o marisqueo. Dende o ano 2013 ten medrado tanto a produción como a facturación deste sector e se acadaron os récords históricos no ano 2016. Tamén fomos quen de, a partir do ano 2015, conseguir invertir a tendencia de abandono desta actividade e entre o ano 15 e 16 e o que levamos de 17, máis de 300 persoas entraron de novo a exercer esta actividade. A conselleira felicitou a autora Susana Darriba pola súa publicación e destacou que dirixiu unha obra moi completa tanto na técnica empregada na súa realización como no material presentado. A Consellería do Mar reforzará a presencia dos náuticos galegos en 6 feiras internacionais ao longo de 2017. Galicia segue a apostar forte pola náutica recreativa como un dos principais polos de atracción de visitantes. A Consellería do Mar traballa na captación de novos clientes procedentes de Europa a través dunha estrategia conxunta de promoción que implica tanto os portos autonómicos como os de titularidade estatal. As accións deste plan teñen por obxectivo duplicar a presenza da representación náutica galega nos distintos eventos internacionais ao longo deste ano. A través de Portos de Galicia, en coordinación con Turismo de Galicia, encabezará a participación dos xestores náuticos nos diferentes salóns e feiras para dar a coñecer a oferta de servizos e instalacións da comunidade. As principais citas neste 2017 terán lugar na cidade irlandesa de Cork, en Lisboa e Porto, nos salóns de París e na Rochelle, na localidade alemaña de Düsseldorf e na feira de Southampton en Reino Unido. Este plan foi consensuado cos responsables das principais instalacións náutico-recreativas galegas, tras presentar os bons resultados da promoción internacional nos últimos anos, nos que se ten rexistrado un incremento dos tránsitos nos portos galegos dun 30%. Cambados acollerá un curso sobre a importancia da gastronomía mariñeira no sector turístico. Está dirixido a mulleres e márcase no programa Emprende Mar. A gastronomía mariñeira e a súa importancia no sector turístico é o atractivo título do próximo curso que se desenvolverá en Cambados, englobado no proxecto Emprende Mar, que conta con fondos europeos e está dirixido a mulleres. A presentación tivo lugar no restaurante Pandemonium da Vila, capitaneado polo cociñeiro do Grupo 9, Antonio Botana. Abrir novas vías a través do tema das algas, por exemplo, que é un tema que a nivel gastronómico si está explotado, pero a nivel popular, digamos, todavía se descoñece moitísimo e para nós é moi importante, é un produto moi importante na nosa cociña. O sector da conserva, importantísimo tamén, non nos vamos a limitar a comer conserva abrindo a lata, senón que podemos cociñar con unha lata de conservas con unha calidad tan absolutamente brutal como ten o produto daqui. O outro chef que participará no curso será Carlos Rebelo, da Taberna do Trasno, que fará unha demostración da cociña a base da vieira de Cambados. O curso comeza o próximo sábado día 3 e prolongarase durante o resto de sábados de xuño no Salón Peña. Despois tamén queremos facer un curso con unha nutricionista,
para que ensine as mulleres do mar as proteínas e todo o valor nutritivo que teñen os produtos do mar. Tamén vai vir da Cofradía de Illa de Arousa, vai nos traer algas para poder cociñar con algas. Despois tamén vai colaborar Carlos Rebelo da Taberna do Trasno de Cambados. As mulleres interesadas en asistir a este obradoiro de gastronomía mariñeira aínda poden anotarse. Pois ata aquí o noso informar desta semana. Xa saben que estaremos de volta o vindeiro xoves á mesma hora. Mentres tanto, poden seguirnos a través da nosa páxina web canalriasbaixas.com. Ata a próxima semana. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca.